Ei, señoras e señores, amantes do sacrilexio, crimes e masacres, vistes o máis cruel que por fin che abran a disco e non poder bailar. Bem-vindos, bem-vindas. Isto é o Mal de Olho. Boa tarde a todos e todas, desconfinados, solidarias. Este é o episodio número 23 da primeira temporada de Mal de Ollo. E aquí estou, como de costume, Pineda, con Churi e con Miguel. Hola, boas. Boas, que tal? Pois, ben. Pois, para comezar, antes de entrar en materia, hai tempo que non comentábamos, que non líamos aquí comentarios que nos deixaba, vou dicir a xente, pero realmente é momiño, non? E resulta que sí que nos deixara comentarios, pero que non o detectamos porque non nos deixou comentario nos episodios pasados, sino nalgún anterior, non? E entón, pois, por eso pasou así un pouco desapercibido, pero bueno, paso a ler brevemente para eso, para que quede constancia. E boas, rapaces, non vos abandonei, aquí sigo, pero vou con retraso. Acabo de rematar agora co The Take Shelter e voume poñer xa co de Under the Skin. Magníficas ambas para min. Estou totalmente de acordo coa teoría de que na primeira a tormenta é simbólica en todo momento. Encantoume o detalle que sinalou Churi cando ao final el refúxase tras dela simbolizando ese traspaso de roles ou capitanía ou como queramos chamalo. Mais algo dos filmes, fiquei coa curiosidade de saber cal sería o comentario positivo que fixera Pineda sobre Suiza. Eu sempre que me nomean ese lugar lembro que as mulleres non puderon votar na totalidade do seu territorio até os anos 90 e se me borra calquer conato de simpatía que me poda brotar. Así que se Suiza ten cousas boas, abrídeme os ollos, por favor. I want to believe. Grazas por seguir facendo o meu podcast favorito. Beixos aos tres, non é? Eu realmente non lembro que comentario positivo fixen sobre Suiza. Imagino que sexa a movida esta que fan referendos cada 3 días e historias así. Non me lembro agora tampouco. Pero non, porque non o fixen aquí. Foi que eu fixen un comentario tal e dixeranme así, home, pero teñen bunkers e tal, porque están flipados coa Guerra Fría e tal. E bueno, para non falar de que bueno, que todo o mundo importante aquí ten contas ali e tal, por evadir paraíso fiscal. Non, Suiza ten as súas movidas, claro. Eso tal. Non queda aquí o comentario de Momiño que nos envía outro tamén para o mesmo episodio de Take Shelter. Engadir que sempre poñedes boa música, incluso da cabeceira é brutal, pero no capítulo de hoxe entendemos que o de Take Shelter temazo tras temazo. Noraboa e grazas de novo. Eu non lembro, creo que cheguei a falar con ela, pero non lembro ben que puxen, porque fago un con os temas, sería dos terroristas. Sí. Sí, imagino que sí. Recordo que Bon, pues hai que decir que, bueno, xa comentamos... Grande momiño. Sí, claro, obrigado e encantados de recibir comentarios teus e animar a xente que tamén os faga, non? De feito, bueno, non os vou ler aquí porque son como interpelacións de Twitter e tal, que tampouco non teñen moita... non hai unha maneira boa de dicilo aquí, pero xa fomos recomendados por un grande das letras galegas, por Mario Regueira, que nos recomendou así como podcast de temas así. Sí, porque alguén comentou que
que eso, porque non había un podcast en galego de temas frikis, de cine, cousas así. Este Mario Regueira dixo, pois escoita Mal de Ollo. Sí, sí. Porque... Bueno, aí un señor presidente da crítica galega, o sea que estamos aí. Así como detalles por volta do podcast e tal, pouco máis a resaltar, non? Se vos parece, entramos xa un pouco a presentar o que imos falar hoxe, que bueno, escolla de Miguel neste caso, e vamos falar de Killer Clowns from Outer Space. Miguel, que tes que dicir na túa defensa? É un peliculón. A ver, a peli é unha peli mala, unha peli serie B, pero é destas películas que ves cando eres neno e suxirente nostalgia ao final, ao fin e ao cabo. Si, facíanse moitas dese tipo na época, non? E por outra parte, unha peli moi divertida e moi entretida. A verdade é que, bueno, está moi traballado o tema de arte, todos esos bonecos, porque realmente sí que hai xente que vai dentro, pero o que son as cabezas é algo mecánico. Por eso esas sonrisas, esa apertura de bocas, el movimento de ollos, eso todo é alguén que ten que manexar iso. Bueno, a verdade é que tamén os escenarios ao dentro da carpa, nave, da carpa, todo eso feito a man, non sei, está bastante logrado. Despois, claro, ten 1 millón de metidas de pata, cosas que non ten sentido, e tiran pa diante porque vai un pouco aviso. Sí, igual se nota certa velocidade a hora de rodar, non? Tirar millas e tal. Bon, pues entón comentabas eso, ¿no? Que é un filme que te acordes a simpatía, ¿no? A saudade e tal. E convirtirse nunha peli de culto. Inclusive creo que están a pensar en facer outra en breves. Sí, bueno, ti entendido que a segunda parte ficou en no que se chama Development Hell, ¿no? O sea, un proxecto que fica sen facer, ¿no? Que o ben non consiguen a financiación, o ben hai problemas pro medio e fica aí, pero de todas maneiras incluso lín por aí que pensaban en facer unha serie incluso. Sí, que hubo un intento de facer unha continuación, logo que si facían a serie, as últimas novas son que houve un proxecto para facer unha versión en continuación ou refrito en 3D, e incluso o protagonista, o Mike, estaría disposto a retornar e facer así como un pouco de o veciño alcohólico que ninguén cree, non? Non sei o que pasou, non? Claro, sería así unha especie de mentor para unha nova xeración e tal, para preparalos para cando volvesen os payasos estes, non? Dicía que sería unha mistura entre a personaxe de Doc en Regreso ao Futuro e Chris Christopherson en Blade. Correcto. Pois xa que estamos contigo, Churi, tú viras anteriormente este filme, xa foi agora para o podcast que viste? Sí, eu sou vender cando foi a toda a moda esta dos payasos e tal, o típico vídeo, non, que recopilaba así payasos no cine e tal, xa escoitara falar dela, e probablemente de pequeno na miña casa caiu porque o meu irmán era de ver moitos filmes de terror e tal. Pero vamos, non a vira é a primeira vez, vai. Vale, bueno, no meu caso creo que non é a primeira vez, porque hai partes do filme que me son enormemente familiares, e eu entendo que tal vez acabara na miña casa o sea, polo videoclub e tal, desto que pillas varias de... Pero aborraste totalmente. Bueno, totalmente non, o sea, digo que hai algunha tal que non me é familiar, ¿no? O sea, pero non escena das cando fai as sombras coas mans ou... Sí, eu, por exemplo, lembraba... Eso tiña como que o tiña visto xa de pequeno, pero non me lembraba, ¿no? Me pasoume con esta que está... Bueno, esta cena inconexa de que hai alguén que sube como unha especie de o que se chama quiosco, pero que non é un quiosco, o que hai nos cantóns, non? Sí, un palco da música. Sí.
que hai como unha representación e tal. Esa sí que aí cando vin eso dixen, hostia, pues espérate que non vise este filme xa, ¿no? Sendo moi pequeno, ¿no? Pues bueno, igual na época, ¿no? 8 9 anos ou así. E que opinas do filme? Bueno, volvín a intentar velo esta semana, pero por problemas técnicos non o puiden acabar e acabei no hoxe, o sea, vino agora por primeira vez enteiro, en toda a súa plenitude. En fin, a ver, a experiencia de velo con xente tamén é un pouco máis agradable, velo só na casa pareceume bastante duro. Si, pero aquí ainda botamos a risilla. Sí. E iso vos que xa tiñades fresca, vamos, que ir a estar. Pero a min, a verdade que me costou un pouco, pero bueno, aí está, outro filme máis. Pasamos de The Night of the Hunter a Killer Clowns from Outer Space, e isto é mal de ollo, aí tocamos todos os paus. Tamén é terror, de feito é unha grande representación dun tipo de cine de terror que explotouse moitísimo. Sí. Todo de acordo. Pois, se vos parece, facemos a pausa musical, que neste caso vai merecidamente para o tema principal da trilha sonora. É un temazo. Un temazo, a verdade que sí. Si eu, por destacar algo positivo así do filme, decir que é unha canción moi boa, e nada, e volvemos para falar máis en detalle pues, de Killer Clowns from Outer Space e de payasos asesinos e do que veñen.
Bon, estamos novamente aquí, lembremos, capítulo 23 da primeira temporada de Mal de Ollo e estamos con Killer Clown from Outer Space de 1988 e bon, para facernos así un pouco unha idea de que vai, se o título non é suficientemente explícito, nada, pues, nunha pequena localidade de Estados Unidos chega unha espazonave con forma de carpa de circo, habitada por uns payasos extraterrestres que se dedican como a recolectar humanos. Sí, volvemos a falar dunha peli de unha invasión extraterrestre que comen humanos. E que, bueno, teñen esa historia, ¿no? Que non son humanoides, son payasiformes, non sei como sería o termo. Teñen forma de payasos e todos os seus caches e as súas ferramentas pues están relacionadas con xoguetes, pipocas, nubes de azúcar, historias así. Quen son os responsables desto? Pois os responsables son os hermáns Chiodo ou Kyodo, non sei como se pronunciaría. Debe ser Chiodo, non? Chiodo, sí, os hermáns. Esos son, eles encargáronse de dirixir, producir, escribir esto. Eles curraron sobre todo en equipos de arte, de efectos especiais, de artesanais, non o de agora, traballaron cintas como a de Vincent de Tim Burton, que era, creo que a súa primeira curta, non? Penso que sí, ¿no? Penso que sí. Logo fixeran un largo, ¿no? Sí, pero esa creo que foi relativamente pouco. Sí, que se non me equivoco é que está narrada por Vincent Price, ¿no? Non sei. Sí, bueno, penso que sí que é moi recomendable. É a do Can, que claro, agora a nova creo que estreuse con o nombre de Frankie Winnie. Sí. Ese tamén participaron en Critters, que comentábamos antes, que é unha peli que ten moita... Sí, moito parentesco con este, sí. Sí, co tema ese que tamén é todo moi artesanal, bueno, tamén é unha invasión extraterrestre, o pequeniño, bichos saindo da sanita. Sí, como vi. Asasinos cibernéticos, que ese non a vin, non sei se vos... Eu penso que sí, esa é a de que o protagonista é o de Robocop. Paul Weiler, non sei, non. Non me sai o nome agora, penso que sí. Bueno. Penso que sí que a vin, bueno, era así. Estaba entretida, sea que penso, estaba entretida, pero bueno, tampouco era unha maravilla. Non mataba, que non mataba, vamos, que era un montón, non? E tamén participaron en Team America, esta bizarrada de uns bonecos con animación desta de bonecos que é algo moi macarra, tamén moi divertido. Son o protagonista de Robocop é Peter Weller. Sí, sempre me pasa o mesmo tamén co Paul Weller. Vale, pois sí que é esa peli. Pois, sí, Team America, que, se non me equivoco, é da equipa de South Park, dos realizadores, diría. E tal. Sí, agora que comentas o de Team America e o de Vincent, eu vino, porque como director o Stephen Chiodo só ten unha curta. É moito dese estilo tamén, así con marionetas, fondos e animación e tal. Bueno, botei un ollo e, bueno, está ben, pero sen máis, tampouco... Digamos que esta xente, máis que de realizadores, o que tiveron carreira foi máis de como asistente de técnicos especiais. Sí, exactamente. Pode ser que esta fora así unha especie de aposta personal para igual tamén promocionarse dentro do mundinho, non? Eu creo que sí, bueno, sí que saíulles moi ben porque o presuposto que tiveron foron $2 millóns e recaudou 46. Xa, que eu estiven buscando tamén
el link que non o petara nos cines. Sí, tuvo mala crítica, obviamente. Pero logo eso, que recaudou un montón de diñeiro, e logo pensei, pues igual está mal o dato, porque se tivera recaudado todo eso, habería se caía polo mercado de vídeo, ¿no? Igual. É que pode ser. Sí, porque se te digo, claro, unha peli, digamos, moi especial, moi diferente. De feito, os asasinatos son moi originales, porque non é o típico, as típicas cousas que ves, os asasinatos que dis, joder, esto xa o vi en múltiples películas. Sí, había unha conta de mortes, superaba os 40. Superaba os 40. Home, só tes que contar todo este almacén de algodón de azúcar que tienen ali. E entón se contas aí. O tema é que a primeira vez que entran na nave, que van Mike e a moza, xa teñen aí, antes de que comecen a matar, xa teñen estes ovillos de algodón de azúcar. Claro, eso probablemente non teña explicación. Pero... ou veñen de outro pobo. Claro, ou veñen de outro pobo ou de outro planeta, e ali dentro teñen seres extraterrestres. Porque tamén comen perros. Estaría ben que nunha escena quitaran aí, ¿no? Que a veces rompen así estes saquiños e tal, pues molaba que pareces un alien non humano. Sí, pode ser. A todo isto referencia máis ou menos clara The Invasion of the Body Snatchers, co tema este dos dos capullos, non? Sí. Tamén a comparaban moito con The Blob, que basicamente tamén sigue esa estructura de pobo pequeno, non? De feito, hai varias similitudes. A mancha voraz. Sí. De feito, hai varias similitudes, non? As dúas comezan con a escena dun vello cun can nunha cabana no bosque, que é a primeira víctima. Nos dous filmes hai dous policías, non? Un é xoven, chamase Dave tamén, no The Blob, e outro policía así máis carca, non? Sí, aquí basicamente o The Blob non teño embarazo de ter visto, pois nesta é fundamentalmente un nazi, vale? Que peor non pode ser. O peor fascista que é como toda esta xente que foi onte ao Palesco, ao meeting de Abascal, pois saiu fundamentalmente de aí. E outro policía idealista, malditos demócratas, ¿no? Saído da academia, ¿no? Si vai the book e non sei que, sértico. Sí que no, os punkis tamén teñen dereitos humanos. Chico Poli Mayor, claro, está aí coas revistas de armas, aparte de todas as esa parte o cool, a Magnum non sei que, menuda merda. Sí, a verdade que dentro do meu odio cara ao filme, en realidade a personaxe do Polinazi é moi simpática. A primeira frase é súa, non? Sí, está vendo os mozos aí na rúa. Fillos de puta. Fillo de puta. Sí. Como Steven, supereo de Corea, non? Esto non me vai... Supereo de Corea me van vir a mí con chamadas de payasos. Sí, correcto. Sí, claro, é unha peli que non se toma moi en serio a sí mesmo. No, é moi autoconsciente. Sí, mellor. Claro que si o intentan colar esta historia tan rara, tan diferente. Eu que lino de... Lera por aí que inicialmente este filme ia chamarse Killer Clowns, sen máis. E que lle engadiron From Outer Space como para un pouco, non sei exactamente por qué, porque podías non relacionarlo con eso, mas para vincularlo un pouco a época, o sea, eran os anos 80, xa era tardío un pouco, pero era a época que dominaba o slasher, ¿no? O subxénero slasher, o terror, ¿no? Sí. E entón querían como ligalo parcialmente a ese filón, ¿no? De filmes slasher, cos quais tampouco non ten excesiva relación, porque non é un filme slasher, é outra cousa, máis ciencia ficción, sí, aventura, non sei. Sí, unha comedia así, gamberra, non? Funciona moi ben así. Sí. Tamén do reparto tampouco creo que eu non encontrei moitos traballos que fixeron
Dave, o policía o sobe, sí que estivo despois de ciclarse, despois de moitas horas de gimnasio en Vixiantes da Praia, nunha destas versións en Hawái ou algo así. Sí, no, eu estive mirando tamén, estivo en todas estas de CSIs, ENCIs, que son mentes criminais, basicamente a mesma. Iso hai todo o percorrido este. E logo do protagonista, non me sei o nome, o Mike. Si vin que teña pues, alguna maravilla por aí, non como Raptor, cousas así máis. Digamos que a parella protagonista, ¿no? Formada por Susan Snyder e outro que se chama John Allen Nelson, son como rostros máis ou menos coñecidos de John Allen Nelson é Poli, penso. Non? Sí, que é o Poli, como confundimos. O Gran Kramer, pois son digamos actores que son rostros máis ou menos coñecidos de filmes un pouco da época, ¿no? Bueno, pues de Killer Clowns for Outer Space, ¿no? Teñen participado en slashers, en filmes estes un pouco de sí, porque dan de baixo orzamento e ten o perfil dos típicos adolescentes que tú ves que non son adolescentes, que obviamente están preto dos 30. Pero sí, claro, a mí solamente, claro, non sabería dicir, pero sí. Pero bueno, que dicir, non hai así tampouco ninguna grande estrela, ¿no? No. En plan que sexa moi recoñecible hoxe en día, ¿no? O que sí, bueno, comentábamos que non é un slasher, non tal, pero non sei se até certo ponto hai unha certa parodia tamén, non? Porque é que quero pensar que é parodia, porque senón non me explico moitos dos diálogos e sobre actuacións que vemos no filme. Si cando está aí cando van correndo a comisaría e saen os dous en plan están en cocoons, claro, en inglés, cocoons en plan como sí, claro, sabes sí, no, non sei, estes van para ali, para o monte, non? E en plan non me crees, non? Eso porque me deixaste, non sei que, joder, eu me pasei alienígena e esta é a conversa, non? Este é o momento para manter esa conversa. E non sei, para min dame a sensación de que non sei se queren facer un pouco de eu creo que sí, que isto é todo é que non ten sentido. Tamén no final cando cae o coche este que saen todos vivos, por suposto, que bueno, que eso non ia ser así ao principio, que eso ia o Dave ia quedar morto, pero sería como un herói e tal, ¿no? Querían, bueno, un final feliz, ¿no? Sí. Pois, claro, ese coche cae... De feito, rebenta a nave, o tío está tumbado no chan, En que momento subiu o... Cantos segundos, atopou o coche, metose adentro... Eso, o coche é que non estaba na nave, estaba fora. Cando chegan os payasos, nin sequera estaban... É certo, que o deixen aparcado fora. Pero... Está que, ¿no? Un detalle, ¿no? Un de tantos. Claro, bueno. Están aí os irmáns Terence e estos que son así bastante... Sí. O alivio, entre aspas, cómico, entre aspas. Que a movida que eran xa un dúo cómico en Los Ángeles. O sea, xa formaban aí... De feito, eles actúan un pouco como eso, ¿no? En plan, intentan entrar na furgoneta ao mesmo tempo... Non ti, plexamos, tal... Non sei, a mí se me fan un pouco costa arriba en algún momento. Sí, a verdade que, bueno, sí. Xa con esa obsesión, non? Por
por estar coas mozas e tal, están todo o rato aí. Cando caen á piscina de bolas que encontrase unhas payasas. Sí, que de feito o que te dan a entender é que ao final foden coas payasas, porque hai un que está hecho cos bicos aí. Sí, nada, un filme super bueno, ten aí, claro, un pouco super conecta mogollón con a actual sensibilidade respecto de a muller, mogollón, sí, moitísimo. Sí, un pouco Critters de Blob, coñecen a Pennywise levan trazas de porquis. Sí. Sí, claro, esta normalmente unha peli deste estilo sí que tería escenas de sexo e logo matarían a xente. A verdade é que aí estiveron incluso hai un momento, unha escena no baño e tal, que eu pensaba, bueno, agora vengo o destape, ¿no? Que é mítico que tal. O habitual. E non, grabanno dunha maneira moi... Sí, apenas hai sangue tamén. Xa, pero é curioso porque chamoume a atención xa no primeiro visionado, eu se contei aí os minutos, que cando ela se mete aí, bueno, está no baño, bueno, se pega ali, non, unha ducha e tal, bueno, pasan 17 minutos de filme, non, ata que sae dali, como de movidas que pasan mentras él está no baño, é increíble. Sí, no, e de feito tal vez sexa a súa maneira, sexa unha das secuencias máis ben conseguidas do filme, ¿no? Porque se vamos ás mortes específicas, a primeira o que ten bon é o da sombra esta, en plan Nosferatu e tal, que dis, bueno, vale, ben, pero que toda a situación un pouco absurda, o señor Alfano, o seu can, cando sae o payaso e o enfocan, penso que poderían ter feito un pouco máis con máis mimo, non? Sí. Apareces en máis, enfócale o rostro e outro rí, mira o payaso, sí. Acaba de levar acaba de electrocutarse, digamos, que os cabos Claro, non entendo como lles fai gracia porque estos payasos dan puto medo. Sí, a xente os mira e rí eu non sei se tal vez o tema payasos evoluiu co tempo digamos ao pánico que poden xerar agora, ¿no? Porque é un recurso moi común no terror, ¿no? Ter un payaso asesino, sinistro, a chamada caulrofobia, creo que caulrofobia, si isto polo que din os psicólogos e tal, que para a mente humana é bastante perturbador que unha persoa non cambie de expresión. Claro, digamos que teñen esa sonrisa permanente pintada e non lleves a expresión, entón a xente produce certo rechazo. Sí, quer dizer, eu dicía isto pensando neso, na cantidad de producións que se fixeron al respecto de payasos e tal. Así eu lembro, primeira vez que vi uns payasos un circo e tal, un circo de Teresa Raval, a verdade, a ver, é difícil, é un concepto que é extraño, ¿no? Sí. Pero bueno, claro, eu realmente non coñezo a ninguén que lle encanten os payasos, que lles chifren os payasos. Bueno, agora hai como unha especie de tendencia moderna, ¿no? De payaso moderno. Sí, o de facer clown que... Bueno, sí, claro. Pero sí, pero non... Creo que non é o tema ese de facer non sei, malabarismos con pintados desta maneira, deste modo tan peculiar, tan hortera. Sí. Sí, as producións con payasos son un montón de terror, ¿no? A parte da clásica It, que eso xa é como, digamos, un pouco máis coñecido. Tamén estas producións axudaron a eso, a que a xente lles teña máis medo aos payasos. Sí, basicamente o enfoque sempre así, un punto de vista máis sinistro, non? Sí. Digamos que hoxe en día encontras un payaso pola rúa e non te provoca a mesma reacción que aos habitantes desta vila. Había un tipo que iba por Monte Alto vestido de payaso. Sí, e xente non fuxía e tal. Pues non sei, pero a verdade é que evocaba unha tristeza, pero increíble. Lembro un día saindo do traballo, xa, bueno, de limpar e tal, xa moi tarde, desto que xa estaba aberta unha cafetería pola mañán, estaba solo no bar, aí na barra, e foi unha estampa pero increíble, ¿no? O a
figura do payaso triste. Sí, sí. Bueno, pues máis aí de Killer Clown from Outer Space. Sí, no, Que temos por aí? tiña aí un detalle que eso estiven vendo como, bueno, como facían, como producían manualmente todos estes escenarios decorados, tamén momentos do rodaxe que tiñan que repetir moitas veces as cousas. Co payaso xigante do final, que o equipo de producción bautizou como Clownsila. Pois era o escritor, un dos irmáns que iba aí adentro. Sí, de feito o escenario é unha miniatura, non? Sí. Cando colla aí a furgoneta dos xeados e tal, Sí. a tira. Era unha furgonetina, realmente o tamaño é un tamaño dunha persoa. Brutal a morte de Clownsila tamén, non? Con la lei en Sí, esa sí, placa sí. de policía, non? Sí, tamén é outra chorrada máis a maneira de morir. De Sí, morrer. sí, un pouco sí, Claro, bueno, ten o detalle este chorra, non? Tamén de cando lle disparan pipocas, non? Sí. ¿Por qué pipocas? Tal, Son Porque son payasos. payasos, así que... O sea, todo ten unha consistencia, ¿no? Que dis tú, De feito, bueno. antes que comentabas a escena do baño e tal, está moi guai o plano que está ela cos pés a piques de meterse na bañeira e tal, e comezan a moverse, non? A chan, eso, la verdad, aí houve certa inspiración aí. Logo, pues, sí, igual non se leva demasiado lonxe o das pipocas, non? Non, é o detalle es... Entendes que é o ciclo natural, digamos, Sí, do payaso, que son- tal, medran que son os payasos. nacen con moi pocas e acaban sendo payasos asesinos. Sí, dan a entender que sí. Tampouco, bueno, creo que non se explica e tampouco o pretenden por que a rapaza a meten dentro dun globo e a outra xente Sí, é certo, hai peña que non matan. claro, Sí. para ter algo máis fresco e tal. Sí, bueno, claro, efectivamente. A ela podía meterla no algodón de azúcar e Sí, está. Sí. Non se entende que... Sí, de feito chamei moita atención cando, bueno, está xa o polifascista morto, non? Que está como unha marioneta. Grande secuencia tamén. Gostei desa, É das mellores Sí, do filme, seguramente ou a mellor. Que bueno, o poli, non? A maquillaxe lembra un pouco a Jigsaw o de o boneco e tal. Sí. E por onde iba, que estamos falando que cando matan ao poli e tal perdíme totalmente. Bueno, da igual, está ben a escena esta sí. da comisaría, xa recuperarei Sí, que eu creo que esa escena sí que un pouco, digamos, máis terrorífica para ver como manexa Sí, Poli. e en certa medida consigue Sí. tal. Que desas expresións que lle cambian, que como que está a falar e de repente queda Sí. moi serio. Claro, sí, xa sei o que ia decir. Eso o de por que algunhas persoas non as matan, non? Chamou a atención que falando a través do fascista di, quen era esa rapaza, non? Que estaba, se foi como isto agora. Sí. Vale, bueno, sí, pues si fan unha recolleita de... Sí, claro, dan a entender que son moito máis inteligentes ou que teñen algún tipo de comunicación mental ou algo. Porque nese universo todo é posible, que Sí, realmente sí, non hai tampouco hai unhas normas moi válidas, non? Que, por certo, a escopeta de pipocas foi o elemento máis caro da produción. Sí, $7,000. Pero tiene un carro, 6 semanas por en un construirlo. tiene un carro por un, o sea, por un acantilado, non sei que. Esa escena quedou a primeira, tiñan pensado facer de outra maneira, que se voando. Que saíra aí máis espectacular. Bueno, de todos modos, que decir, tiran un carro por un acantilado Sí, sí. e costou máis a máquina de pipocas, ¿no? Sí. Claro, son desguace Que tiras por aí. Pero vamos, sí, que a idea era que saíra voando e... Sí, pasaron de todo, tiraron a primeira, quedou así. non quedou mal tampouco. No, quedou ben. Que ao parecer esa escena ia ser originalmente a primeira escena do filme. Ia estar o fulano, non? O que cae no carro,
ia estar de ligoteo aí con a rapaza, non? Entón ela o rexeita e tal, el piraría co carro así todo enfadado e sería a primeira aparición dos payasos e tal. Pero bueno, logo mostraron o da carpa e tal. Pois non era mal comezo, para comezar así, porque que, a ver, non sei se é o momento, porque non sei se falamos todo o que se ten que falar da produción e... Basicamente, se te digo. Sí, ¿no? Pois, pero a min é que o problema con este filme é que me gusta mogollón entrar, non hai un mínimo de suspense e un mínimo de nada, non se claro, nada da historia. Tardan bastante en aparecer e cando aparecen como moi, pois están ali, non hai algo máis que... Sabe, que hai momentos que iso, que poderían explotar máis certo suspense en certos momentos do filme. E dá un pouco de lástima, non? Parece que como veña, xa está feito, tiramos. Bien, sí. Incluso eso, bueno, é algo moi típico, ¿no? No terror, pero claro, aquí igual estamos nunha comedia, tampouco non poderíamos exigir eso ou esperar eso, ¿no? Pero en xeral, e isto ten unha explicación que é por aí, que é por temas de guión, ¿no? Que normalmente os filmes de terror comezan unha escena forte, que é o que te dá o ton un pouco do resto do filme. E, por exemplo, esa estaría ben como uma introducción do filme, en plan, dices, bueno, cuidado, que hai un perigo, hai un tal, non? E non, comeza co polifascista vendo, pero non un hippie, un punk, non, un rapaz que parece estudante de informática, e fillos de puta, non? Joder, un rapaz probablemente conservador e que vote a Reagan, o sea, non... ¿Por qué fillo de puta? Por los andares así un pouco de chulo que daos así. Pois sí. E nada, a explicación é eso, non? Te dá o ton do filme. E aquí que para mí nunca consiguen eso, crear un ton aí tal, en certo momento sí, eso lembra igual eso, producciones tipo Critters, Gremlins. Bueno, Gremlins é unha obra mestra. Sí. Non é o... Sí, pero bueno, dentro de esta historia, ¿no? De digamos o da vila sendo saltada e grande parte do espectáculo do filme é eso. Porque non, bueno, eso, esta se mete no baño, 17 minutos máis tarde sae, outro está na comisaría, non se move dali, en realidade son os payasos facendo pequenas aparicións casi como sketch, tras outro, agora con a parada de bus, agora cos moteros, cando lle quita a cabeza. Quizá o momento máis bruto, non? Do filme, que na montase para televisión censuraron o momento. Non sei se hai unha relación así, mas en Jason Comes to Manhattan hai unha destas de Sexta-feira 13, non sei se é sexta, non sei, unha destas que vai a New York, ¿no? Porque sí, o sea, ten tanta lógica como esta, ¿no? De Crystal Lake, que supón que é un lago, aparece en New York, ¿no? E hai un momento en que Jason tamén lle arranca a cabeza un sopapo, ¿sabes? O sea, nin armas, nin nada, para qué, ¿no? E é un pouco eso, o sea, un pouco esta escena, non sei cual foi antes, ¿no? Agora que comentas o de Jason, pois a música que, bueno, que é de John Massari, que eu non coñezo nada este home, a música que sai cando está o Clownzilla foi composta originalmente e rexeitada para o tráiler de Benres 13 parte 6, Jason Ville. Nada, aquí pues, aproveitou para a peli dos payasos, non? Colocarei o... de feito, a marcha dos payasos foi un tema que compuso para a banda de rock do seu instituto, o que non gustaron tampouco, e aproveitou para... vai facendo de retales de sobras de Benres 13.6 que xa do trailer. E nada, resulta que as grabacións da música comezaron un xamaín, e nada, resulta que cando entregou as tintas ao estudio, xente que traballaba ali comentoulle: "Iso é un completo fracaso, que terá unha morte rápida, non? O filme." El pues contestoulle: "Ben, vos non o entendedes, hai xente que amará este filme." Claro, bueno, son uns incomprendidos os irmãos Chido, claro. É moita xente amou o filme. Bueno, de feito, ti miras así as notas e críticas que ten por aí, aproban todas.
realmente. 6,2 en IMDb, 78% Pero Rotten eu penso que xoga a favor do filme tamén eso, ¿no? O aspecto saudade. Sí, claro. O aspecto saudade de... Film Affinity 5,1 e os usuarios de Google danlle unha aprobación do 83%. O sea, quero decir, aquí estamos cerrados. Estamos... Sí, no, xa cando vin as críticas e tal, vin que estaba en minoría. O único que as críticas tamén un pouco son contemporáneas, ¿no? Pero bueno, tamén un pouco na nosa línea, en plan, algo entretido, divertido, malo, pero moi efectivo. Sí, non sei. Non sei que dicir. Isto tamén é terror, Ángel. Sí, dame terror, cando comecei a ver isto. Non sei, a min eu xa digo, xa falamos da música que creo que é bastante aceptable, está bastante ben. Dan unha secuencia en concreto que penso que non está mal feita, que non, ou que evoca cousas que están ben. Pero sobre todo quedo cos diálogos. Os diálogos son terroríficos. Os irmãos Chiado e tal, pues, seguro que pasaron moi ben escribindo eso. Sí, bueno, brutal a teoría cando llegué aí. Probablemente foran sí. astronautas do pasado. O rollo de plan, a ver, vamos a dar explicación de por qué esto é así, ¿no? Pero a ver, no pasado e por eso dende a antigüedade o home se viste de payaso, que como este rollo Eric von Däniken. Correcto, esta teoría non ten ningún forado, é fundamentalmente esta, claro. Claro, os payasos veñen originariamente dos bufóns que había nas cortes e todo esto. Eso que tú crees. Sí. Eso que nos diga. Esa vestíanse así como con colores alegres, chamativos. E ata agora, vamos. Sí. Pero bueno, sí que hai un par de escenas que sí, que ainda me ríen un pouquiño, ¿no? A do can, do principio, ¿no? Que van perseguidos e conse a facer un can de globos. E logo cando ela está intentando escapar e vai saltar pola ventana. Están ali os cascos de bombeiros. Sí. Bueno, a min decepcionaronme nunha cena final cando chegan no carro este estrambótico, ¿no? Que é pequeniño e tal, e comezan a sair payasos, pues a que hayan 650, o sea que a mítica dos payasos, ¿no? Que comezan a sair dun tal e saen 4 ou 5. Joder, pues eso tampouco non é... Está guai a morte tamén aí a tartazo. Que logo chegan os outros, ¿no? Parece... mira, parece un pastel xigante e tal, mas non é. E o brazo aí derretido, pero a cuestión é que entendes que a nata é sulfúrica, non sei se claro. Pero outro meteu a man aí, Sí, de repente logo vai así, ¿no? Como salpicando, Sí. Entendemos que, bueno, sin facer spoilers, pero entendemos que ao final os protagonistas derrétense. Ou non? Non pensar aí. Non, claro, eso... A ver, volvemos a... que non ten explicación. Bueno, el típico final con bromita e todos aí... non? Que é un clásico tamén aí. Pero este tipo de filmes. Sobreviviron payasos, suponse. Pues sí, caen do ceo, non? Entón ten que ver algún por aí. Que curioso, non? Porque, claro, a nave comeza aí a ascender no ceo tal e reventa, pero previamente están no almacén ali dindo, está todo o pobo aquí metido, non? Co cual imagino que pues, ese pobo quedou diezmado aí, un xenocidio aí. Sí. Que bueno, que din na canción que falan de que van facendo xenocidios. Sí, porque tamén hai unha escena que é como unha cabalgata de carnaval que van polas rúas tirando os ovillos. No que probablemente se baseara Tim Burton para facer Batman de 1989. Probable. Bueno, aí están os irmãos Chido traballando con Tim Burton, o sea que todo é posible. E que máis pelis de payasos coñecemos? Porque creo que era un Poltergeist
Sí, unha das escenas máis Sí. duras de Poltergeist é o boneco. rapaz co boneco de payaso. Esa escena é brutal, a mí de pequeno ponía Sí, super sí, nervioso. Sí, a mí, claro, así recordando, aparte das típicas sit e todo isto. Vale. Sí, esa escena de Poltergeist co payaso acojona. Sí, sí. Sí, no, a ver, hai varias, ¿no? Xa si pasamos, se prescindimos, digamos, dos filmes feitos polo baseados, digamos, no asesino este mítico en serie, o Gracie, ¿no? John Wayne Gacy. Sí. John Wayne Gacy. Que bueno, que era un señor que era un payaso e tal, que asesinaba cativos, pues aparte de eso temos algunha bastante boa. Eu das últimas que eu vin, que pareceme un pelín extrema, moi bueno, nada que ver con esto. Houve un filme que se chama All Hallows Eve, ¿vale? Que era como un recopilatorio de historias, bueno, unha coletánea e tal, e que moitas delas viñan ligadas por unha figura que Artie, chamábase o Artie o payaso, e que protagonizaba de feito unha curta que se estreara como a curta pero que viña integrada como segmento no filme, e que dá moi, o sea, dá moi unha impresión moi, para min é o payaso que dá máis medo, Que así vai moi de branco con nariz moi punta. Sí. Vale. Sí, de feito Vin así capturas e tal estes días, pero non cheguei a... De feito, ten feito un A ver, filme, nada. o sea, o realizador de All Hallows Eve, a primeira, colleu e explorou, porque, bueno, digamos que a xente que lle impactou, ¿no? Entón fixo un filme específico con este payaso como antagonista, ¿no? Que se chama Terrifier, ¿no? Ese filme é unha animalada que flipas, unha animalada, incluso difícil, depende de con que ánimo vayas. Era durillo. Sí, é duro. Cheguei a verlo, pero... Mas, ollo, o sea, eu costei porque xa entendía que ia haber algo duro, ¿no? Algo tal e... Tens que ir preparado. Sí. O sea, quero dicir, é gore. O gore ten unha presencia moi importante no filme. Quizás gostei máis da curta, porque a curta que fai é como imitar como facer unha especie de imitación do slasher dos 80, ¿no? Como se Artie pues, fose un vilán dos 80, ¿no? E aparte está rodado así con gran, con esa textura, digamos, da imaxe, bueno, que te pode facer lembrar pues, épocas pasadas, ¿no? E moi ben, para min moi ben, pero xa digo, hai que ter un pouco de estómago. E penso que estaba preparando a segunda, que non lle foi mal coa primeira e bueno, pues intentará facer unha saga. Pero bueno, xa vai uns cuantos anos tarde, non sei se van 3 anos ou así da Terrifier. Non sei se demora tanto, igual que tan claro non está, non? Claro. Mas para mí é o payaso máis fodido dos... Pois botaremos un ollo. Logo eu non as vin, pero penso que ti eras fan de Rob Zombie. Sí. Un personaxe que se pinta así como de payaso, non? Na de Sí, Casa 2000 cadáveres ou... Sí, na saga esta que ten. Sí. Non a vi, non... Bueno, de Rob Zombie son máis tamén pola música, non... Xa, pero sonábame que falamos aquí fai pouco. Sí. Si, eu vi un par de pelis que gostei bastante. Sí, a ver, a Casa 2000 cadáveres, Os renegados do diabo, Three from Hell e... Lords of Salem. Non, o sea, digamos Lords of Salem é a parte. Pero esas, vale. Teóricamente era unha triloxía, ¿no? Pero fixeron até 4, porque ainda chegou a cuarta o ano pasado, hai 2 anos, igual. E eran como os mesmos personaxes, que eran como uns hillbillies, uns white trash destes de tal que se dedican a matar xente. A mí, honestamente, a mí Rob Zombie non me tal, eu creo que se apoia moito no Masacre de Texas e tal, é a mesma estética de non nada de sureña chunga e tal,
E hai unha personaxe que sí que... Porque eles levaban unha especie de fan house de casa do terror no rural, e unha das personaxes, a máis bella, que ademais é un actor que morreu relativamente pouco, sí, se caracterizaba como payaso e tal. Sí, eso non dá medo. Bueno, logo tamén non sei se contan para vos os payasos, bueno, eran máis ben mimos bateadores de Warriors. Non, todo. A película The Warriors, que son as bandas pues había uns mimos que iban aí vestidos de bateadores, había unha banda de mimos a patins e dedicábanse a mallar na xente, tal. Balada triste de trompeta. Estaba pensando antes que estábamos falando dos payasos e tal, veume a cabeza ese film. Escena esa de plan, ti colle a ametralladora que lle dispare un payaso vai esa máis terror. Sí, a verdade triste de trompeta, un filme que non foi excesivamente entendido cando se estrenou. Non a vi, non viste? Regular, non me acabo de comentar moito. Sí, a min moroume, o sea, a ver, o filme é un pouco unha tontería, pero digamos o que ten de trasfondo, no fondo, unha lectura do Estado español e da política española desde a Guerra Civil, e penso que non está mal conseguida. Penso que bon, que ao final é moito, non sei até que punto é mérito do realizador este, non vai ser o nome, pero é super coñecido, Alex de la Iglesia, ou se non será máis mérito o guionista, pero fai, o sea, relaciona, digamos, as figuras do payaso do alegre e payaso triste cos dos bandos da Guerra Civil. O payaso alegre digamos, o franquismo, a dereita e tal, e o payaso triste, pues, a esquerda, no española e tal, e a Carolina Banks, esta, bueno, a señora de la Iglesia, fai un pouco, creo que o papel do país, ¿no? Vale. Non sabía que tiña ese enfoque. Eu entendín que era eso, ¿no? E de feito, incluso ao final te dá a entender que fundamentalmente isto, ¿no? Que bueno, claro, a tipa que traballa no circo e que está, pois, ten unha relación moito íntima, moito intensa co payaso alegre, que é un psicópata, e ten como amigo ao payaso triste que bueno, sabes, que como tristeza, ¿no? E entón, bueno, pues esa rivalidade, ¿no?, que hai entre eles e bueno, que literalmente al final acaba partido, entonces, ¿no? E non sei, bueno, a mí pareceme que como metáfora ou alegoría está moi ben conseguida, o que sigo o filme, bueno, como narración, o sea, como o que é o fío narrativo, é regulín. De todos modos, sí que os payasos sí que consiguen ter un, mesmo non sendo un filme de terror, sí que teñen unha especie de elemento sinistro, ¿no? O ton do filme moi oscuro tamén, bueno, non son payasos cos que te vayas rir, non tal. Non sei, así payasos hai mil, que agora é como hai 1 millón, pero e agora en cual pensas, ¿no? Porque Joker é un payaso asesino fundamentalmente, e aparte eso temos recente, digamos, a último filme de Joker, que non sei se vistes vos. Sí, me molou bastante. E os Joaquin Phoenix, sí, me encanta. Sí, no, claro, aí hai pasa que a ver, está guai, o filme está moi ben. Cando saiu se lle deu así un bombo como se fose o mellor filme da historia, non? Bueno, é moi original o enfoque, non? Lembrase un pouco a esos filmes así estética como de Scorsese ou bueno, penso que claro, igual moita xente que
está relacionado co rollo dos cómics e do cine, estaba igual acostumado a ver pues, o enfoque de Marvel, non? Igual aquí atoparon un enfoque pues, igual máis de autor, por dicirlo de algún xeito. Sí, ainda que... E claro, chamoulles a atención, non? Que un personaxe que igual pues, alguén que é moi fan dos cómics coñece ou ve nunha obra así, pues sí que lle pode deixar un pozo así como máis, que viu algo así como máis de calado máis artístico e tal. Pero vamos, que o filme está genial, eu recomendo. Sí, de algún modo... E Joaquín Phoenix impresionante. De algún modo, este filme e a figura de Joker, ¿no? Remite como o primeiro payaso sinistro que se... ou do que teño constancia, vamos, que se fixo no cinema, que un filme, eu ando atrás del, pero me está costando encontrarlo, se chama The Man Who Laughs, e creo que mesmo a figura do Joker como tal, xa na banda deseñada, xa está un pouco inspirada nese filme. E sobre todo nesta última versión, que tamén ten ese... Porque nese filme que dis de Paul Dini, que está basada nunha novela de Víctor Hugo, ten un trastorno que non pode borrar o sorriso, non? Ainda que non leve a maquillaxe. Nesta última de Joaquín Phoenix tamén non pode evitar rir, ainda que lle estén zoupando. Sí, bueno, por ligar un pouco o rollo un pouco máis artístico, máis que se valorizou no filme de Joker no ano pasado, ten moita relación, penso, ao final con unha novela gráfica que se chamaba The Killing Joke, no cual intenten explicar un pouco as orixes do gran Alan Moore, sí, de Joker, ¿no? Tamén non exactamente igual, pero con elementos moi parecidos, ¿no? Un drama persoal, sí, que está moi ben o cómic ese. Se o teño na casa. É super pequeniño, ademais. Si, que eu comprei unha edición do Caballero Oscuro que tiña o DVD que está aí tamén. Sí, está moi ben, aparte soy un Joker desatado nese cómic, é super cruel, vamos. Sí. O final inesperadísimo tamén. Encantame, bueno, a frase de que lle di a Bruce Wayne, que a Batman, que lle di a diferencia entre ti e máis eu é un mal día. Bueno, é genial. Vamos, eu adoro Alan Moore e dico por onde el pisa. Sí, de feito, bueno, de un modo aí está a cuestión, ¿no? Tamén, isto xa sería outro tema, ¿no? Pero... Está moi guai a orixe que lle dá o Joker. De feito, ten este último filme de Joaquin Phoenix ten certas trazas tamén desta historia. Sí, claro. Pero que eso, ¿no? Un pouco de alguna maneira chamase a era a dorada, ¿no? A de bronce, ou así, da banda deseñada, que intentaban un pouco desacreditar os heróis e humanizar, ¿no? Os vilanos, ¿no? E esa premisa está moi ben, ¿no? Fai unhas historias menos maniqueas, ¿no? Menos tal e eu no Joker do ano pasado a única cousa que igual tería unha dúbida ou tal é que ao final me parece que ten un elemento, ten un deixo un pouco reaccionario, ¿no? O sea, no comportamento do povo, ¿no? O povo un pouco idiota, ¿no? E sigue como falsos mesías, ¿no? O sea, que ao final acaba salvando o status quo, que tú ves que é unha merda, ¿vale? Porque, a ver, estás vendo desde o inicio, ¿no? Que estás seguindo a historia deste señor e home, a xente ten motivos para rebelarse, ¿no? Si, xa representan as rúas todas cheas de basura, todo. Si, a xente está indignada, pero claro, pasan así como moi a ser uns criminais na noite a mañá. Sí. E, bueno, o sea, mencionamos aquí tamén que tamén na mítica. Eu creo que o payaso que me deu máis medo de It foi o da novela, ¿no? Sí. Porque o da novela é terrible, o sea, que decir, é algo que impresiona e tal. E o das versións cinematográficas, en realidad os dous están moi ben. Tim Curry é o que salva o It Bello, porque o It Bello é unha peli mala. É insufrible. Bueno, sí, belleceu mal. Cando saíra a nova, ¿no? A primeira foi como podíamos ver aí a bella e tal, hostia, non sei, foi ver un trozo en YouTube,
como quita. A min, o da nova... Houve tempo, vamos, atropelou. É lenta, non está aí. E os personaxes non se parecen, tampouco os nenos. Sí, no, claro. En comparación ca novela, non? Sí, no. Moitas diferencias. E da nova, bueno, eu teño máis un problema de... O sea, o payaso de mí pareceme que está ben. Moi ben, sí. O Siscar, non sei como se chama. Siscar. Pareceme que fai un... Creo que dá máis medo sen maquillaxe. Sí, porque... O sea, porque o tipo cando pon cara de payaso sin estar maquillado e joder, Sí, isto dá medo. As voces que pon, non? Pero... É como se lleva o ollo, que é un detalle así, Pero bueno, a min os filmes, ¿no? Ao final dividiron en dous e tal. Os filmes de novos pareceme que teñen un problema de narración e de abuso de incluso de efectos digitais, non sei. A mí non me acabaron de... Sobre todo a segunda parte, que colles con menos emoción, non? Que cando colles a primeira, que, en fin, algo que volves ver e tal. A segunda, xa viches sabes como vai o xogo, non? E a verdad que a segunda, non me molou casi nada. Me mola moito Pennywise, claro. Pero o resto, molome bastante máis a primeira. Pois non sei se quedan así máis cousas a comentar de payasos, Killer Clown for Outer Space Sí, bueno, eu eso, contar un pouco a historia do que mencionaste antes, John Wayne Gacy, que este era un tipo que curraba, era o seu traballo co payaso en festas infantís e tal. El codeábase coa alta alcurnia, co xente fixose unha foto ca primeira dama e tal, era como moi reconhecido. E claro, o que facía era secuestrar e violar e matar a nenos. Encontraron no seu sótano a 33 corpos. O condenaron a 21 cadeas perpetuas e 12 penas de morte. Joder. E con fixeron nas todas? Ou? Sí, creo que non o mataron 12. Creo que con unha foi suficiente. O tema é que antes de morrer dixo, nunca saberedes a cantidade exacta, non? A cantidade en realidade que matei. Sí, de feito, facendo unhas reformas no xardín da súa nai atoparon 4 corpos máis. Sí, eso... Pero bueno, suele ser moi común nestes casos, ¿no? Porque sí, bueno, o que fixo é horripilante, non ten... Quer dizer, é unha brutalidade, non? Pero é moi habitual nos casos deste tipo de asesinos que todos tiveron unha infancia terrible, non? E ti te pones a mirar aí a súa infancia e que é a hostia, non? Porque o pai, bueno, ele era obeso, estaba moi unido ás súas dúas irmás e a súa nai, e o pai abusaba físicamente dele e da súa nai, e estaba todo o rato chamándolle que si marica, estúpido, neno de mamá, con 9 anos un amigo da familia abusou sexualmente del, logo tivo un accidente nun columpio e tivo un coágulo que non atoparon ata 5 anos despois, sufría así perdía consciencia, non? E o pai acusaba de estar chamando a atención e tal. E con 20 anos pois se marcha a traballar eso a Las Vegas por recomendación do seu pai. Nada, non? Tivo 2 matrimonios e claro, no primeiro foise o tacho porque xa tivera unhas acusacións de abuso de menores. Estivo en prisión e tal, o condenaron a 10 anos, pero saiu os 18 meses por bo comportamento e tal. E logo foi cando se mudou e ocultou o seu registro criminal, fixose voluntario do Partido Demócrata, foi sendo voluntario para limpiar as súas oficinas, e acabou de vocal de mesa e tal. E claro, aí que cando tenes o da foto coa primeira dama e tal, claro, actuaba eso de payaso en festas, que o cual é super sinistro. E no cárcere fixo moitos cadros, non?
É verdade. Hai moito famosete con un cadro deste home, entre ellos John Waters, que ten un cuadro dun payaso na habitación de invitados da súa casa para que as visitas non se queden demasiado tempo. Pero vamos, que casi é moi raro que non haxa un psico-killer destos ou asesino sexual que non tivera unha infancia terrible, non? Eu lendo a infancia deste home, máis aló do que fixera despois, dando unha compaixón que é terrible. Sí, bueno, hai dos aspectos, non? Iso xa sería outro tema, non? Hai no que é a psicopatía e tal, o que se entende como psicopatía, non é exactamente o entorno non é o único factor, digamos. Hai un elemento biolóxico de entrada, pero o entorno quizás pode alimentar darle máis lume, non? Para até que teña entendido, se un psicópata de boa casa, digamos, non? Polo xeral non desenvolve unha actividade criminal porque non o precisa, non? Suele utilizar a súa psicopatía para escalar ou para tal, e máis nun sistema como que estamos, non? Que pisaron do lado, non? Pues, bueno, logo ves tres nenos de Ben que queiman a un caixeiro, non? E ves das súas familias como que pasou aquí. Pero bueno, claro, de portas para dentro nunca se sabe. Sí. Pois, bueno, non falamos aquí, pero porque non exactamente non falamos tal vez máis reseñável ou da máis ensanzável ou dunha puñetera obra maestra, non? Que claro, non é exactamente con payasos, mas sí que nun contexto dun circo, que é Freaks. Non viste Freaks? Non sei que faz aquí, o sea, vale. O sea, non sei que faz aquí que non vas ver Freaks xa. De Tom Browning, clásico entre os clásicos, filme tamén na súa época que non foi entendido, o sea, non foi abertamente censurado e bueno, digamos que casi lle costa a carreira ao realizador, pero un filmón, o sea, a verdade é unha obra mestra e bueno, encuadrase no terror, a pesar de que, bueno, hoxe tal vez o veríamos máis como un drama ou como unha especie de... Sí, sería drama, tal vez a palabra, ¿no? Pero sí que ten escenas moi impactantes, ¿no? Que tal vez é por iso que está encuadrado neste xénero, ¿no? E non hai payasos, pero bueno, porque daquela máis os circos eran máis de fenómenos naturais, ¿no? De freaks, ¿no? Muller barbuda, claro, de xente deforme, xente non sei que. O circo Barnum que era o circo Barnum, que o Barnum era un tipo que se dedicaba a ir buscando por aí os freaks, ¿no? Nos povos e tal. De feito, o tema musical de Dickies, de Killer Clowns, comeza con Barnum, xa de iso que non sei que. Non me lembro agora, ¿no? E penso que esa peli está inspirada nese tipo de... Sí. De feito, bueno, o sea, podíamos falar longo e tal dese filme, pero de feito sería un filme, agora, bueno, agora eu creo que vamos a entrar nunha dinámica máis de final de temporada, de ver cosas igual algo máis na liña do que acabas de propor tú, pero sí, claro, para a segunda temporada sí, Freak sería unha, ¿no? Que o Tom Browning de feito traballou nalgúna ocasión para este tipo de espectáculos e tal, e entón os actores que aparecen ali son xente real pues dese ambiente, ¿no? De monstros de feira, ¿no? De tal, e trata con unha humanidade, con un tal que disto, hostia, ¿no? Grande film que tivo problema do código Higgs e tal, que bueno, que ao final custoulle bastante. Co culto que ten agora na época pues non o podía ter, non? E non sei se quedan alguna cousa máis de payasos e de esta non a vi. Clown, chamase. Clown, non a vi. Non sei, era de... Penso que de Lee Roth, ou producida por Lee Roth. Tivera visto
Eu tiña visto un falso tráiler ou algo así e quedou como prendado así da historia, non? E quiso convertirlo nun filme e tal. Non o vin, non sei que tal estará, pero... Eu tampouco, eu xa vin... o tráiler e tal, pues, tampouco tiña mala pinta, non sei. Xa vin que existía, pero non o vin. O feito é que non se xa dirixida por Eli Roth tamén é un punto, porque a mí Eli Roth tampouco non me entusiasma, pero bueno, haberá que botarlle un ollo. Esta semana e tal, se consigo algo de tempo, vexome The Clown e xa comento na próxima. Non sei. Logo había outra que se chamaba Stitches, que vai dun payaso que volve dos mortos para vengarse dos nenos ou algo así. É un filme irlandés de hai uns cuantos anos, estrenar en Sitges. E sí, basicamente, bueno, con un payaso como unha especie de antihéroe xa cando era vivo, ¿no? O sea, un señor bastante lamentable. Non sei, non lembro exactamente por que era lamentable, porque en realidad non guardo grande recordo do filme, pero era en plan como que intentaba engatar cos máis cando estaba facendo espectáculos infantis, non sei que, e non sei como nun dos espectáculos infantis pues acaban matando, ¿no? Entón volve como payaso, bueno, un payaso do inferno, ¿no? Sen máis. Xa digo que non podería contarte a historia, fundamentalmente eso. E logo outro produto que tampouco vin, non sei que temporada de American Horror Story, que hai un payaso tamén que foi super famoso, Twisty, tamén, pues, salía en casi todas as listas que de payasos creepy, ¿no? Estaba o de Spawn tamén, o Violator, que era o filme, era John Leguizamo. E logo atopei un... Sí. E logo atopei un filme que non é de terror, é máis ben así como... non sei, intriga ou... que se chama Shakes the Clown, que é do 91, e que a describen como o Cidadán Kane dos filmes de payasos alcohólicos. E hai un personaxe que se chama Vinky, eu estive vendo así trociños no YouTube, que ten así un toque bastante joker, bastante sinistro tamén. Non tiña nin idea deste filme, chamou unha atención, pero bueno, que penso que máis ben rollo alguén deberá pasta a alguén, non penso que sea de terror. Muy ben. Pois, se non hai máis nada que decir de Killer Clowns from Outer Space, ou de asesinos, ou de payasos, ou de payasos asesinos, pois podemos pasar xa a última parte, como habitualmente facemos a parte das recomendacións e da despedida e do anuncio do filme próximo. Moi ben. Bon, entramos na última parte deste programa 23, dedicado a Killer Clowns from Outer Space, e xa tratado o filme en cuestión, pois pasamos ás recomendacións. De tu caso, Miguel? Pois, bueno, eu vin últimamente de Jaume Balagueró, que eu quería coñecer un pouco máis as cousas que fixo e tal, como un tipo que dedicase ao terror. Pois non quedei moi contento, a verdade. Vin a de Frágiles, que pareceume como unha recopilación dos clichés, dos
faltalle moitísimo a esa peli para gostar, para que se sea recomendable. Odiaina bastante, porque é que ten defensores, eu non é a miña favorita de Balagueró contar, sí. Pero non sei, vai como ao fácil o que vemos unha e outra vez en casas encantadas ou hospitais infantis encantados neste caso. E tamén vin outra del que, bueno, máis ou menos terror tamén pode ser, pero como máis thriller, é a de Los sin nombre, que aparte un xove Carrel Elejalde actorazo, pero que nesta peli tampouco non vimos, non destacan. É un tema de unha desaparición que está investigando a policía e despois de moitos anos está moi joga exactamente, sí, que é como un fotógrafo non me lembro está axudando a investigación. Tamén, creo que tamén é outra peli fallida, na verdade. Se entendo que non recomendas. Non recomendo, non, comento que a mí. Non, porque ademais Jaume Balagueró ten, vamos falar abertamente, ten unha auténtica bosta e tal. Eu das únicas está repasando agora o que ten así cinematográficamente e xo te quedas co documental de Operación Triunfo. É verdade. No, quédame con unha que se chama Mientras duermes, que sabe estosar. Non a vin. Non a viste? Non recordo se ben. Ese filme paga ben. Ese filme está ben. Vale. Ese filme dá medo de verdade. As de Rec, ¿no? As clásicas Rec. Aún é salvable al resto. Bueno, non sei se fixo máis. Eu creo que vin 2 e 3 eu tivera vista de despropósito. A de Darkness, que a lembro como que me molara no seu día, debería revisitala a ver que me parece agora e tal, porque non sei como lle pasaría o tempo, pero ademais lembro que tiña un final super original. E quero tamén facer mención que por recomendación de Churi vin La maldición de Hill House. É moi recomendable, unha serie. Estás a falar a serie, claro. Sí, serie de capítulos, como está montada, está moi ben feita. Teño atascada, mira, non sei, penso que xa foi recomendada aquí, Sí, foi recomendada por Churi. Aparte, tamén logo falamos de Mike Flanagan, de outros filmes, e saiu outra vez. Sí, eu teño atascada, pero creo que vira o episodio primeiro e tal, e teño atascada, eu creo, pola duración de cada episodio. Non tanto por lo episodio en sí, que me pareceu que estaba bastante ben. O sea, que prometía, ¿no? Sí, lembro os episodios, creo que son o 5 e 6, non se te comentara que son dúas maravillas da montaxe son increíbles. Con plano secuencia, creo que si o mencionaras que como eran 3 planos secuencias que realmente montan o... ves que están os actores cruzándose, falando un montón, hai unha coreografía aí, unha exactitud nos diálogos. É complexísimo facer iso. Hai un vídeo no YouTube no que explican como fixeron e tal, é unha auténtica animalada. Pois recomendo esa de Hill House. Encantou. Moi ben. Pois fica anotada. Eu a todo isto deixo caer o de Mientras duermes, que é un filme que paga a pena darlle un ollo. Tiña ganas dese Darkness tamén, a ver que tal. E vin as malas, non? Bueno, é fácil ver as malas de non sei, Churi, en to caso. Eu esta semana estiven aí un pouquiño liado porque reabrimos aí por fin a Repichoca. Un referente da noite. Nada, estiven así un pouco coa mente un pouco máis enfocada aí o tema do bar, e nada, volvín chegar a casa a tarde, xa non ves nada, estas cousas, non? Foi unha reapertura moi agradable, a verdad, xente moi ben, non tivemos visita policial ni nada por estilo, xa, tivemos killer clowns from Monte Alto. Entón, nada, pois, como fan de Alan Moore que son, pois, xa que saiu aquí, vou, pois, sí, facer fincapé en que The Killing Joke é unha pequena maravilla.
The Killing Joke, sí, como complemento, pois, ainda que non é unha adaptación en sí, pois o filme do Joker, non? Que falamos de Joaquín Phoenix, pois podría ser un bo complemento para o cómic. Moi boa. Pois anotado e adhiero completamente porque sí, tanto a banda deseñada como o filme son super guais. Bueno, a mí pasoume un pouco igual que a vos, ¿no? En plan, bueno, con isto do desconfinamento tes que facer mil cousas e tes que as cousas que non fixeste no confinamento pois telas que facer agora e é difícil encontrar tempo, ¿no? Ao final para ver para pararse e ver filmes e tal, ¿no? E aparte, bueno, coincidiu que esta semana abriu a Repichoca e tal e claro, xa deitas tarde, bueno, e tal, entón sí que vin dos filmes, pero non os vou recomendar. Vou facer mención simplemente deles con un desdén absoluto e tal. Becky de 2020, non se está para estrenar ou xa se estrenou, está aí, agora é difícil saber, non? Sí. En calquer caso, nada, bueno, non sei, o sea, o concepto está moi ben porque é como unha rapariga que de 14 anos que se enfrenta a unha banda de neonazis que se acaba de escapar dun cárcel e tal, e isto só pode ser bon, non? Pois non, non, é decepcionante, nada, mal. Depois vin un dos filmes que inauguraron o New French Extremity, no, Base-moi de Brigitte Despentes, e que, bueno, non sei, viña envolvido nun certo ar de malditismo e de non sei que e tal, e bueno, a mí se me fixo insufrible, o sea, acabei no por dicir a ver si, non sei, se isto se redime en algún momento, pero moi mal, o sea, unha especie de rape and revenge sen moito interese, máis sensacionalista porque hai sexo real e tal, pero hai actores porno. Sí, hai escenas, digamos, que non son simuladas, que son tal, pero non ten moita lógica a narración e non ten... Eu de Brigitte Despentes leí o libro de Teoría King Kong, o que, bueno, añado a recomendacións, me parece boísimo, moi clarificador en moitos aspectos, e comenta a base do que foi a creación para ese filme, non? Que é unha experiencia real de violación e tal. Pero vamos, o filme non o vi. Pois a mí o filme, bueno, o sea, non o meto en recomendacións, dentro do New French Extremity hai moita bosta tamén, pero hai cosas boas, que dicir, hai algún filme que destaca e tal, e eu este non o destacaría en ningún caso, non me pareceu que fose así. Entón non teño recomendacións recentes que, digamos, que eu sentido un pouco desta última parte. Bueno, aparte de recomendar Holocausto Caníbal, que en algún día falaremos dela e tal. Está grabado o programa, pero se perderon as cintas. Se perderon as cintas, ten que ir a Selva a encontrarlas. Pois vou recomendar, aproveitando un pouco o tema e que xa foi mencionado aquí por min, ademais, o Terrifier, Terrifier, filme absolutamente bestial, non sei, dirixido por Damien Leone, que dirixira anteriormente All Hallows Eve e unha serie de curtas. As curtas confluen All Hallows Eve, que é un filme de compilación, e recomendo este, pero recomendo este con Alert, non sei que, non? O sea, é un filme realmente duro, difícil, bueno, non excesivamente bon tampouco, non hai que enganarse, pero é un filme que sí que pretende terrorizar e eu creo que consigue, non? E entón, como tal, eu recomendo. Xa digo, é un filme moi gore e moi bestia. Tenéis un ollo porque xa te digo, preparando isto sí que din que falaba moi ben e que sí que comentaban que era así forte. Sí, hai algún momento que dis tú, pero bueno, ao final trátase de eso, ¿no? O xénero de terror
debería pretender causar emocións fortes e tal, e eu creo que este filme está aí. Ten a parte como así como un detalle, non o vou dicir porque senón xa destrozo un pouco o tal, pero ten un xiro que non ves vir, que te sorprende aí no medio do filme e que te destroza un pouco, hostia. E non sei, a min pareceme que ten elementos a valorizar, sendo un filme, xa digo, duro e difícil. E bueno, o segmento de feito protagonizado e que desenvolve este filme a de All Hallows Eve, o terceiro, creo que se non me equivoco, pues está tamén durísimo e diría que incluso mellor que o filme, por isto que intenta imitar a estética do slasher dos 80. E bueno, pues, chegamos, fica anotado esta recomendación e chegamos ao final deste episodio 23. Vas revelar a seguinte? Tócame a mí? Sí. Tócame a mí? Vale. Que estés preparado? A ver, tiña dúbidas, porque non sabía moi ben por onde tirar. Seguimos, o sea, vamos a Elevated Horror ou vamos a payasos asesinos ou a que vamos, non? E entón, bueno, por non romper un pouco, xa levamos unha temporada ali atrás que era medio Elevated Horror ou Classic Horror, non? Intense Horror e tal. Entón, bueno, xa que Miguel propuxo Killer Clowns for Outer Space, vou tirar un pouco do fío da liña, e entón vou propor un filme que se chama Night of the Creeps, que o único que non ten son payasos asesinos, pero todo o resto que podes querer no terror está aí. Queredes zombies? Están. Queredes aliens? Están. Queredes lesmas asesinas? Están tamén. Queredes... está aí todo, e aparte ten como unhas personaxes máis carismáticas que existen no cinema, non deixan de terror no cinema, Joder. E aí queda a dica. Pues, esa é que o director é Fred Decker. Sí. Ese ten outro filme que a mí, bueno, de pequeno o vi 1000 veces, que se chamaba, bueno, Monster Squad, que chamouse unha pandilla alucinante, e que tamén era un pobo no que aparecían todos os monstruos clásicos, non? De Home Anfibio, Drácula, o Lobisome, había unha pandilla de nenos, non? Moi rollo estilo Goonies, todos estes filmes, e plantaban de cara, non? Todas estas criaturas. Igual, teño un cariño por ese filme, pero... Estupendo, porque vas a ocupar tú de falar deso. Va, perfecto. Porque eu esa non a vi, debo recoñecer que non a vi, pero esta, xa vos digo, eu creo que, bueno, vai un pouco no espírito desta, pero bueno, é demencial, o sea, tedes que ver eso. O tipo tamén é o guionista da última versión de Predator, que é unha auténtica miseria. É malísima. Non vi, pero bueno, guai, moi bien. Pues aí queda eso, que de Night of the Creeps, que, bueno, no estado español traduciuse como El terror llama a su puerta, y nos vemos aquí para o episodio número 24, sí. La primeira temporada, xa estamos chegando ao final, sprint final, nada máis, ao final da primeira temporada, claro, e nada, e aquí vos esperamos, moito obrigado, Galloso, unha aperta grande, e vemos. Vostedes acaban de escoitar Mal de Ollo Podcast.